A Rede Provincial de Espazos Colaborativos de Coworking segue a promover a formación. Desta volta foi o Lab Barbanza de Boiro o anfitrión do Campus do Emprendemento para dar a coñecer os moitos servizos que ofrecen estas instalacións. Os estudantes tiveron ocasión de coñecer e escoitar de primeira man a experiencia de emprendedores da zona, que grazas aos recursos e ao asesoramento que oferta o Lab Barbanza, puderon comezar cos seus proxectos empresariais. O que intentamos facer é combinar sesións teóricas en aula, charlas e talleres con visitas a empresas. Neste caso, e dado que estamos en Boiro e que temos aquí, por un lado, coworking e tamén o viveiro de empresas, nos parecía moi oportuno que eses talleres se fixeran aquí e aproveitar para coñecer tamén as instalacións que todos os rapaces e as rapazas que viñeron do IES Espiñeira coñeceran, por un lado, coworking, visitamos tamén algún dos despachos, os espazos comuns, tiveron un taller de emprendemento e economía circular con Alba, que ten un espazo privado de coworking en Muros e ademais está especializada en temas de sostenibilidade, e agora mesmo están tamén con unha charla de Vinicius da empresa Orixe Salgada, que é unha das empresas que temos aquí que está agora ocupando un dos despachos do viveiro de empresas de aquí de La Parvanzal. Nos interesa tamén, sobre todo, crear ambientes distendidos. Vale, eles o que a formación reglada xa teñen nas aulas, cando veñen aquí nos interesa crear pois eso, espazos onde se sintan cómodos, onde poidan facer preguntas, onde poidan intervir, e entonces é fantástico cando fan moitas preguntas, porque tamén lle preguntamos ao profesorado se nos deixa, se temos que pechar a unha hora. Nos dixeron que non, que podemos estar co alumnado toda a mañá e entón estaremos ata a última hora, porque estamos vendo que sí, hai moitas inquedanzas, hai moitas preguntas, hai ideas de negocio, hai dúas ou tres persoas que xa dixeron que tiñan algunha idea, que lles gustaría entonces saber cal é o funcionamento e en que consisten os apoios que se poden prestar dende aquí, que non é só un espazo, e isto é moi importante, o apoio que presta neste caso o Concello de Boiro, como que pode prestar tamén o Concello da Pobra, co coworking da Pobra, en non só dispoñer dos espazos, senón dispoñer tamén dun asesoramento. Pensamos que é intangible do asesoramento, do acompañamento, é fundamental. De feito, unha das preguntas que fixo esta mañá unha das rapazas era que pasa se montaba unha librería, ¿no? Porque, claro, a priori non necesitaría este espazo. E o que se lles di, porque xa pasou, é que precisamente este perfil de xente é moi interesante tamén porque non necesita un espazo, pero que sí necesitan o asesoramento. Como analizar a viabilidade do seu proxecto empresarial, sexa o que sexa. Que necesitas espazo, perfecto, que non necesitas, bueno, pero tes aquí o asesoramento para apoiarte nese proceso de preincubación. Entre os poñentes deste campus, chama a atención o caso de Alba Fernández Arias, que deixou o seu traballo nun prestixioso estudo de arquitectura a nivel internacional para apostar dende Muros pola economía circular. Prendelles quedan así, bueno, preguntan moito, non? Por como deixaches un traballo na City de Londres, traballando cun arquitecto de renombre, un star architect, e viaxando polo todo o mundo con proxectos eso de arquitectura dende Nova York, en Asia, tamén en Francia, en Inglaterra. Como mudei, non? De eso agora vivir na miña vila, en Muros, con un emprendemento, pois sí, moito máis pequeno, pero bueno, que me enche moitísimo máis. A miña especialidade, digamos, que en sostenibilidade, despois especializaime un poquinho máis en salude e benestar nos espazos, notaba certa incoherencia, non? No meu estilo de vida, na profundidade dos proxectos que eu levaba, bueno, que non estaba acorde esa especialidade ou eso que o discurso, que sí que conecta moito conmigo, é o traballo que realizaba. Pola contra, o que fago agora sí que me enche moitísimo máis. E ves os resultados, traballas ca xente, cos rapaces como os de hoxe, que están estudiando, pensando en emprender. Bueno, sí que cambia, sí que tes moito máis impacto, un impacto máis profundo tamén. Levo 4 anos agora en Muros, emprendendo un aniño e medio, super contenta, super feliz, bueno, creo que está moi ben amosar a miña experiencia vital, ese cambio, para, bueno, para que nos faga reflexionar un pouco de o porqué de algunhas decisións que tomamos, non? De por que me vou a Londres a traballar. Realmente podo emprender aquí, podo ver que oportunidades teño aquí, podo tratar de intentalo. E a verdade que, bueno, imagino que
sorte, pero tamén talento, e a xente que me acompañou durante este tempo, o resultado é moi bo, é moi positivo. Os estudantes coñeceron tamén o proxecto Orixe Salgada, instalado no viveiro de empresas de Espiñeira, que aposta pola innovación industrial, pero sempre dende o local. A actividade que quixemos trouxer a xente de finanzas era que viran a importancia que ten o sector industrial en Galicia e cuáles son os procesos de I+D, de innovación que se produz dentro, ¿no? Como é importante unha correcta xestión dos recursos esencialmente naturais para o proceso de desarrollo industrial. Orixe Salgada é unha empresa especializada no desarrollo de extractos de algas para incorporación no sector agrícola, tamén no sector cosmético, pero o noso punto forte é o desarrollo de bioestimulantes de algas, que se utiliza especialmente viñedos para o tratamento de mildiu, a mellora no rendimento e do estrés hídrico que ten as plantas. Nosa idea era claramente quedarnos na costa e especialmente en Boiro, pois un pouco por estas esas uniones sentimentais, porque creemos que esta zona en concreto pode ser moi interesante na incorporación do sector biotecnolóxico en Galicia e, bueno, pois queríamos intentar ser dos primeiros en traer algo polo estilo por aquí. E al final Boiro é un concello que está moi ben comunicado coa capital, é un concello marítimo, co cual nos trae a materia prima que a alga e tamén onde hai unha boa disposición a hora de traer estas cousas, o cual para nos foi moi importante traer algo tan tecnolóxico, algo tan novedoso que, bueno, pues ten ese inicio máis complicado de incorporar. Tras esta experiencia, desenvolverase unha xornada similar no coworking da Pobra o martes 16 de novembro. Os dous centros do Barbanza forman parte da Rede Provincial de Espazos de Traballo Colaborativo da Deputación da Coruña, que integran un total de 11 centros de toda a provincia.